Dale, traigo. Moi boas, benvidas, benvidos a unha nova edición da terceira San Roqueira de Naraío, esta cronoescalada que pretende ser xa senlleira nesta parroquia do Concello de San Sadurniño. Vedes detrás de min o arco de saída. Iremos vendo como van saindo as diferentes competidoras e os diferentes competidores ao longo da xornada. Vamos aquí entonces ides vendo xa como a xente está preparando os diferentes puntos dende os que imos emitir ao longo da proba. Agardo que estea escoitando ben, que non estea vendo os problemas que había o ano pasado. Vale. Como lo veis? Se estea escoitando ben, estades vendo aí o punto de Lourido. Mirarlo de meta, por favor. ¿Cómo se ve? No, pero donde te has puesto non vale para amarrar. Sí, vese ben, vese ben, mira, vese ben. Perfecto, pues ya está. Amarramos todo eso. Metemos sin apretar os botos. Aguanta así. Sí. Ahora meto unha aquí polo chico. Quería estar xa. Vale, suelta. Suelta o teléfono. Vale, meta vese perfecto. Aí estará a cámara. Lourido vese ben. Ya está, listo. Se me corta, espera. Así. Se ve perfecto, xa está ben así. Sí, Sí, se ve pero la ben. frontal mía es buena. Enchufamos aquí o cable. Sí, yo tengo batería. Sí. Vale, vou silenciar, vale? Que non se ve. Eu creo que se ve ben, ¿Cuál es la nuestra? Sí, Fran, sí, vese ben, vese ben. estás falando comigo? Sí, estou falando contigo. Vese Sí. ben. Vamos Vese ben. pa 5. Vamos pa 5, vale? Moi ben. Veña, chao. Chao. Vale, vemos as diferentes vemos as diferentes posicións. Gracias. Como se chama, César, como se chama arriba dos depósitos antes de Quintiá? Daste conta, as últimas curvas antes de chegar ao alto. Entón, que lle poño? Arriba dos depósitos.
Bueno, estáis vendo, isto é todo un experimento, todo é así unha cousa así bastante improvisada. Xa, é que sabes que pasa, Adrián? Dis, decepcionado porque Fran non leva unha camisa floreada, pero que as camisas floreadas quedaron pequenas, joder, as calorías que encolleron todas. Imos ver a ver se dou lanzado aquí unha cousa que teño que lanzar. Non teño que poñer ningún login nin nada, non? Entro aí e xa está. Sí, supoño, non sei. Tiene que salir los guapos, tiene que salir. Pero si después. Aquí está. E por que estou vendo todo isto? Estaba flipando. Vale, vou ver isto así. Aí. Sí. Vale, vou deixar así e vou cambiar aquí unha cousa e xa probamos que la vemos ou non. Agora. E vou engadir compartir pantalla. Ventana. Compartir. Vale. E por que non está? Ahora, coño. Hostia, que lento vai isto, tío. O de apoyar a bici na pantalla non sei eu, Guti, o de apoyar a bici na pantalla non sei eu, Hostia, colega, que a xente... Vale, isto vai se ver así. Ese pequeno, Pero bueno, sempre podo facer isto e vai se ver máis grande xa. A verdade é que o despliegue non está mal, Diego. No, pero isto é pola conexión que está mal. Ahora xa está mellor. Ahora vai ser. No, tería que ir a esta e baixar nesta. Ves? Xa me anda ali. Sí. É o primeiro absoluto. Vale, pues serían os podiums. Vale, eu vou poñer o provisional. Vou poñer a entrada en meta e punto. Vale, pois xa podes... Sí, xa podes quitar o rollo. Vale, estades vendo como se van ver ao longo da proba, como se van ir vendo
as clasificacións, vale? O que vistes era unha carga que fan eles para ver como se ve, pero vanse ir vendo dese xeito, vale? Entón vou poñer aquí outra vez e vamos poñer a meta, vamos a poñer abaixo de todo. Vale, vemos arriba dos depósitos. Tedes aquí a saída. Isto é a saída. En Lourido, antes de Lourido vai haber outra cámara que todavía non está conectada. Esta cámara en Lourido, que é o habituallamento intermedio, hai unha zona para botarlle unhos grolos. Despois tedes arriba dos depósitos, veredes tamén outra intermedia entre Lourido e arriba dos depósitos, que é nos depósitos, e que penso que será esta, e despois tedes meta, que é esta de aquí. Polo de agora aínda non saiu, estamos a piques de sair o primeiro participante. Aínda que vexo eu isto excesivamente parado para ir ser a saída xa. Carlos, que sabes ti agora? Ai, perdón, trateino de él, pero mellor quería contratar a de ela. Carlos, ven aquí saudar. Temos o primeiro corredor que o primeiro que o Seiroxe é Carlos García Casal, que é un dos promotores desta cronoescalada, non? E va a subir hoxe, dúas veces. E baixar unha vez. A primeira, claro. A segunda vez vou non baixar no coche. A segunda xa baixas no coche. Sí. Vale, entón, vai abrir a proba e vai pechoba. Aquí, entonces, que? Dafne. Carlos. A señorita Carlos. Sí. Entón, dito isto, vámoslo deixar libre porque son as 6 e hai que ir peneirando. Si non se atrasa todo. Veña, afición. Dalle duro. Ben, seguimos vendo puntos. Epa. Desagreguei unha. Aí, ahora, vale. Vale. Esta é. Aquí me vedes, noutra toma, que me están sacando dende outro móvil, porque temos moitos medios, hoxe, aquí. Temos moitos medios. Entón, prego-vos disculpas por adiantado xa, se hai algún erro, se algo non vai ben, se algo non vos mola. Esta non é unha conexión habitual das que fago eu dende a miña habita, esta é unha conexión ao vivo dende o campo da festa de Naraío, podes pasar. Dende o campo da festa de Naraío, dende onde sae, xa estará saindo seguramente Carlos para abrir esta cronoescalada, esta terceira edición da cronoescalada sanroqueira de Naraío. Son polas festas de San Roque que se fai aquí no campo da festa de Naraío, que é a pista de fútbol sala de Naraío, e iremos vendo diferentes puntos do percorrido ao longo da tarde. A ver se as cousas non fallan, se os teléfonos non quedan sen batería, se non se apagan as cámaras, etcétera. A ver, que temos máis por aquí. Temos máis medios, temos medios a tope aí. Entón, vamos a ordear ahora. Este vai para aquí, abaixo de Lourido. Pero bueno, queda 6. Lourido vai para aquí. Salo primero. Yo no lo puse y salió Carlos.
E a meta. Pois xa estaría desvendo prácticamente todo. Xa estaría Lourido, estáme fallando a cámara, tedes a cámara apagada ou algo así. Chao. En Lourido. A ver, eu non sei, Iria, vese Fran. perfecto, vese ben. Sí, Sí. vale. Así Ti se onde estou así. estás? Eu estou aquí donde a iglesia. Molaba que estuveras máis na esquina do cruce, sabes? Que a deixaras ali cun trípode ou algo. Pero é un problema, claro. Na esquina, o sea, hacia o Na bar. esquina que ves ali, sí, na esquina xusto do bar, apuntando cara á saída. O sea, Sabes, para collelos toda a reta esa. como por aquí. Como por aí, por exemplo, sí, pero vese moi lonxe aí. O sea, máis para baixo. Claro, na esquina oposta. Na- Aí, Por sigue, aquí. sigue. Nesa sombriña de aí do poste. Por aquí. Si podes. Sí, sí, sí. Si vas a estar ao sol toda a tarde, no. No, pero sí, que por aquí, por exemplo, ven. Claro, sí, que colla toda esa Vale. retaca. Vale, perfecto. Vale, entón, Iria, vamos a cambiar de sitio para aquí. É que estou ordenando as cámaras, Vale. Toma, Andrea, aguantas aquí? Un poquinho. Así. Mira, que colla recta, vale? Así. Entón, abaixo de Lourido vai para aquí. Como por aquí. Sí, espera, que vou ali do coche, vale? Tes trípode, non? Iria, tes trípode, verdade? Dorsal 5, línea de salida. Dorsal 5, por favor. Sí, estou liado aquí. Algún ten que estar saindo por aquí, seguramente. Vamos a ver. Pasa que vai lento isto, non sei por qué. Abaixo de Lourido, antes de Lourido, empezarán a subir por aquí ahora. A ver si vemos a Carlos pasar por aquí. Epa. Dixoche algo de Iria ou algo? Sí, que dixo? No, Non estábamos... vamos a ver, vamos a agregar esta última. Sí, bueno, este está muy bien. Moi ben. Ya no responde. Mira, si vai un coche, Andrea, vas ti ali. Pero bueno, pode decir baixando por aí. E dis que hai uns ciclistas que están salindo de cada minuto e que vayan con cuidado. Hostia, acaba de baixar un coche aí para baixo, cuidado, que xa están subindo ciclistas, Mira, ¡ánimo, guapa! Qué bien, qué bueno te ves. Eu non. Sí. No necesitas una rueda. Esta persona no tiene. E como é que colle cámara? O móvil se está... A ver. Pois non. Tens que cambiar a cámara, o mellor iría. Sí, estaba preguntando. Está co frontal, non? Sí.
Vale, tes que ir, hai unha rodiña ou os 3 puntos. Pon configuración, aí ponche cámara, daslle a cámara e pos a de atrás, a back. Vaiche poñer front e back, ou frontal e traseira. Poñe a traseira e xa está. Trasera. Vale. A ver, Lourido non se ve a cámara. A de Lourido. Lourido non te desencendida a cámara. Así. Vamos aí, Luis. En Lourido non te desencendida a cámara. Vale. Lourido non te desencendida a cámara. Por Vaya, aí vaya, vemos que xa está pasando vaya, xente vaya, por abaixo corre. de Lourido. A ver, onde é? Pois mira, así, Hai un intervalo de... Vamos. Capi! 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 Chamade a Lourido, que teñen a cámara apagada. Bueno, ides vendo como pasan aí por donde pon Iria, que se lle vou cambiar, voulle poñer Iria, co teu permiso voulle cambiar o nome a túa emisión e voulle poñer Eirexado, porque é a zona na que está Iria, cruce Eirexado. Entón, estades vendo que cada minuto sae un corredor de detrás de mí, igual non o vedes moi ben, logo pasa por Eirexado, logo veredes o que sube por onde está ese Astra branco que pon abaixo de Lourido, logo cando arranxen a cámara verase que pasan por Lourido, despois veredes que a xente sube por Lourido 2, que lle vou cambiar o nome tamén, Lourido 2, voulle cambiar o nome, que é os depósitos. Pero a ver. Pero a ver. ¿Cómo me esperas ahí en baixo? Pero vamos a ver. Estás agotado. Estoy aquí una pata. Y lo que es coger un par de pasos de agua, claro, no me hicieron caer, sí, nunca me fijara. ¿Qué te pasa? No, vaya, estoy puesto. Vaya, oye, es que como si es de 30 metros, venga asociado, no, güey. Cuando pasé por aquí tampoco. Ahora pode que estean facendo algo porque está como cargando, pero non se ve a cámara. No me debajes. A imaxe non se está percibindo moi ben, pero hai rampas nalgunha desas subidas de alrededor de case... Sí, estoy yo abajo. Estamos vendo a saída agora. Vedes a saída dende o campo da festa, e saen por este pedazo de césped artificial. Para venga, como el pozo, venga, es como para papá. Sí, joder, que el otro día vino con nosotros a Asturias. Es una descartarita, ¿no? Ahí muy bien, Carlos, bien. Venga, venga, que no te coño. Vemos aí a saída.
se viera! Vale, Lourido, seguimos sen ter imaxe vosa. Vemos que a dureza aí xa é importante, xa a xente vai como facendo unhas cantas eses na zona dos depósitos de Lourido. De feito, este corredor xa ou acaba de pasarlle o outro ou está a punto de ser pasado. Para todos os postos teñemos silenciados. Si polo que seña queredes que vos atenda ou algo, facede un aceno diante da imaxe ou algo para que eu a vexa. Que no. Debajo de puta madre, ¿eh? Sí. Bueno, estou calado porque así pues, podedes ver así un pouco o tema como vai. Vale, confírmame dende meta que se ve perfecto dende meta. Vale, pois imos empezar a ver as entradas en meta que houbo, si que houbo algunha xa, aínda non. Ainda non chegou nai da meta. El brillo, ¿eh? Aí temos a meta. Ainda non chegou, joder. Empezarán a chegar agora xa.
Dasme unha botellica de auga, daquela. Unha botella de auga desas. Aceite. Bueno, que tal? Como vai a cousa pola meta? A meta da empanada está boa. A empanada está boa, ¿no? Dicirvos que Sí. nesta proba, como en todas as probas de Biela Chaveta, prima o que os participantes se sintan ben. E unha das cousas para que os participantes se sintan ben é que ten que haber bo pincheo, ten que haber bo habituallamiento, ten que haber bebida en diferentes sitios, etcétera, etcétera. Entón, arriba, ao Vamos chegar, primeiro. hai Venga, un pequeno mariquita esta. Aí Aí vai vai. Carlos, primeiro que Acaba en pasar. de pasar. Foi primeiro en sair, primeiro en pasar, non o pasou ninguén. Así que Carlos, o da casa, o de aquí, o de Naraío, Está xa como un pasou toro. como un touro, dime por aquí. Entón, imos ver agora como pasou. A ver como foi esa pasada. Pois podemos dicir que polo de agora senta o primeiro tempo Carlos García Casal en 18 minutos 07. Llevas tanga. Sácalle máis un minuto aí, de 30 segundos. De 30. Pasa que entre Juan e Emilio hai un no medio. Cara, eu virei aquí subir en primeira, desde abaixo, porque eu xa non vou pintar nada. Subiría desde abaixo, primeira. E dixo eu, podes pasar co coche? Eu penso que sí. Penso que podes pasar. Temos un segundo tempo Aí abaixo había cintas, e un terceiro tempo incluso. Ben, temos a segunda pasada foi David Fernández Casal con 13:41 e David Rodríguez Sisto con 17:04. Clasificación provisional, David Fernández Casal é o primeiro. Pon aquí tempo oficial 13:41. E temos con nós agora aquí na mesa, temos o sufrido presidente do Biela Chaveta, o señor José Capi. Que dicir sobre a preparación deste evento? Moito traballo, moito correr para arriba para baixo, a ver se vai salindo todo ben, que o pase todo o mundo o mellor posible. Se houve algún fallo, que nos lo perdonen, pero sí, estamos intentando facelo o mellor que podemos. Exactamente. O mesmo que esta transmisión, estamos facendo o mellor que podemos. No tengo por orden alfabético, no por orden de salida. Oye, vemos que polo de agora, polo de pronto, os tempos ímolos poñer aquí. Os tempos polo de agora, aí o David Fernández Casal auñou ben e marcou 13:41, 13 minutos 41 segundos. Basicamente subeu unha animalada. Moitísimo. Subeu moi rápido. Vemos que o seguinte tempo a él, o segundo clasificado provisional sería David Rodríguez Sisto con 17:04 e o terceiro clasificado provisional sería Carlos García Casal con 18:07. Vemos que as diferencias son brutais. Sí. De 5 minutos. Sí. Dá para eso porque a subida, non vamos a engañar, é dura. Marcanse diferencias.
Pone que a las 6 minutos salía Bello García Manuela. Agua, Acuarios. Salió un minuto. Agua. Joder. Claro, yo tengo ¿Cuánto que hay? Hay tres, no salió nadie. Cántate me levó a mí. Hay dos, tenía que salir dos. Yo salí en tres. Vale, oye, meta, falo ya meta. ¿Cómo va la bicicleta? A ver, atendédeme aí en meta, por favor. Atendédeme en meta. Decide ya Lourido que ten a cámara apagada. O que baixe, que lle digan Lourido que teñen a cámara apagada, vale? Mira, yo tampoco. Porque no lo tenemos. Estaré a miña referencia. Vai me joder, conseguir. Ya. No, tira. Toma, Tengo unha foto. Como la cual de por la porri. Como 20 euros. Un pase que ten rutin. Ah, pues claro, yo de fútbol no pasaba no rugby. Yo pasaría estar. algo frío. Pero eu vino moi... Non pode. Claro. Ya. Como subimos de bici de carretera. Me vai subir por aí, contava assim, mirando, campantes, que non vai poder máis. Vale, temos movimento nos tempos. O segundo clasificado provisional, o primeiro segue sendo David Fernández Casal, con un tempo total de 13 minutos 41 segundos. O segundo clasificado provisional é Óscar López Castro, con 15 minutos 33 segundos, e o terceiro é Iván Amenedo Astrai, con 15:54, a 2 minutos 13 do primeiro. Óscar a 1 minuto 52 do primeiro. Vale, volvo lembrar, por se non están escoitando ou algo, que Lourido segue tendo problemas coa cámara. Teñen a cámara apagada. Lourido ten a cámara apagada. Que alguén avise a Lourido que teñen a cámara apagada. En Lourido, non nos depósitos. Os depósitos está ben. Esa que está mirando está ben. A que está mal é a de abaixo, a de Lourido. Hai un minuto. Vemos que siguen saindo cada minuto participantes nesta proba. Por entonces, son 20 kilómetros subindo. Cuidado. Escoita. O Moisés tamén. É a puta hostia. O sea, non tiña sitios onde deixar o coche que non saliran imaxe. Pois deixa o coche aí, sabes? A que se vexa a matrícula, que todo o mundo vexa a matrícula, Bueno, seguimos vendo como veñen sufrindo xa por abaixo de Lourido, a piques de chegar a ese punto intermedio en Lourido, onde se queren, poden parar a tomarlle algo.
Se non, poden seguir e parar a volta, a baixada. Vemos que ese minuto inicial, nos casos de que a xente de atrás ve moi forte, se reduce e en zonas vemos como dous ciclistas pasan case ao mesmo tempo. Penso que vamos cero, ese está en Asturias, en Pan. É que vai, pero non sei cantos kilómetros. Ten tamén por curva. Os de montaña van ir todo porque aquí avanzan moito máis que eso. Vemos que a clasificación xeral provisional mantense. David Fernández Casal con un tempo total de 13 minutos 41 segundos é o primeiro provisional. O segundo é Óscar López Castro con 15 minutos 33, a case 2 minutos, 1 minuto 52 do primeiro. E o terceiro provisional é Iván Amenedo Astrai con 15 minutos 54 segundos, a 2 minutos 13 do primeiro. Oito participantes chegaron polo de agora a meta e agardo que se estea escoitando ben, non estea habendo moitos erros de emisión, intentámolo, que saia o mellor posible. E continuamos pinchando cámaras para que vexades pois por onde están pasando competidores. Aí vemos abaixo de Lourido, xusto despois de Irexado. Lembramos vos que a orde das cámaras, aquí ides ver agora, vale? A orde das cámaras é saída, estaría Eirexado, vamos a poner ben, Eirexado, despois estaría abaixo de Lourido, vamos a poner en orde, despois estaría abaixo de Lourido, despois estaría Lourido, que temos problemas coa cámara. Lourido, se me estades escoitando, non se ve a cámara de Lourido, non de arriba dos depósitos, nin de depósitos de Lourido, senón a de Lourido mesmo, onde está o habituallamiento. Esa non se ve. A orde sería a que estades vendo en pantalla, vale? A que estades vendo en pantalla é dende detrás de min están saindo, vedes aí, están saindo a través dese arco, por aquela zona que se ve ali que nos tapa un pouquiño a caseta e a xente que está esperando para sair. Despois sairían a esta recta que se ve aquí, que é tomada dende o cruce do Irexado, onde está o bar de Naraío, pasarían ese cruce con esos bares e farían unha leve baixada para coller o segundo cruce á dereita para subir cara a Lourido e pasarían por onde vedes ese coche branco aparcado que pon abaixo de Lourido. Unha vez que pasaran por abaixo de Lourido, pasarían por Lourido, despois pasarían polos depósitos, que é máis arriba, despois dos depósitos pasaría por arriba dos depósitos, que é unha curvica con unha pequena recta que hai máis arriba, e xa despois de unha infernal subida final que calificaban onte despois de todas as rampas chungas que hai en toda a subida, despois de arriba dos depósitos xa é manteiga, dicían onte, xa é como se non fora subida, porque a verdade é que a subida é bastante peada. Entón, aí fan un llano e unha media baixada ata meta. Ides escoitando de cando en vez como chaman os dorsais para a saída. Chamaron o dorsal número 35, creo.
Non sei se en Meta me están escoitando. Sí, te escuchamos. Vale, decídelle a un que chegue a Meta do Biela, decídelle, por favor, que avise Sí, en Lourido que non teñen a cámara encendida, joder. vale. Baixou Carlos ahora, Pero avisou. Para avisar. Eso, Estamos dixo que sí, pendientes. pero non sei. Ollo dicir a Óscar se vai para baixo. Veña. Vale, perfecto. Veña. Non funciona a cámara, que mira. Mira. Dorsal 37, liña de saída. Vemos aí nos depósitos de Lourido que é unha zona bastante inclinada, como veñen subindo para arriba a bastante bo ritmo, a verdade. E vemos as participantes que xa subiron como baixan. É un pouco tolo isto, pero sí, é así. Ímonos quedar un anaquiño en Meta. Lembro vos a todos os puntos que vos teño silenciados. Entón, si queredes que vos fale ou algo ou que vos escoite falar, facédeme acenos na cámara para que vos vexa e así vos activo o audio. Vamos ahí, que ya no queda nada, hostia. Esto es terrible. Vemos aí arriba dos depósitos xa case rematando a subida. Por parte eu fundí. Matador, si dá 7 minutos de esfuerzo ácido láctico, revente por todos los lados. Vemos que a Meta aínda tarda a xente en chegar á Meta dende arriba dos depósitos, que é a última cámara que temos antes de Meta. Vemos que a Meta aínda hai un cachiño. Novo paso por Meta. Imos facer un repasico pequeno a clasificación provisional. Primeiro posto provisional continúa sendo David Fernández Casal con 13 minutos 41 segundos. O segundo provisional é Eloi Berogán Villanueva Rico con 15 minutos 05 a 1 minuto 23 do primeiro. E o terceiro clasificado provisional é Óscar López Castro con 15 minutos 33 a 1 minuto 52 do primeiro. Hola, que pasou en Meta? A ver. Que pasou en Meta? Ese Rafa! Ahora está falando de comité hoy. Vemos as imaxes de a xente animando dende o bar. Este é o bar de Medellín. Antonio. Vemos xente que baixa.
A verdade é que habería que de algunha maneira avisar á xente cando baixe, que non baixe pola parte de dentro das curvas cerradas, porque pode vir alguén subindo e o comen. Entonces, a poder ser que baixen polo lado que non vai subir ninguén. É que eu non sei, é que me dan ganas de quitar. Gustavo la estrella. No. Es muy bueno. Igual, yo estaba al bar. Mandei a Carlos ali que Bueno, vemos que hai bastante ambiente na zona do bar, tamén hai ambiente aquí no campo da festa. Vamos aos depósitos de Lourido, que temos que empezar ahora. Al final, creo que non veo o paisano do ano pasado. Moito tempo, pero bueno. Será difícil. No, ¿verdad? Vemos que aí ven un novo participante por Eirexado afrontando o comezo da proba. Parece que non, pero aí xa pica un poquinho arriba. O seguinte paso sería abaixo do Lourido, que está... A ver que pasa, non son capaz de subir igual. Depende da cinta. Eu tamén algo tal. Eu cando me agarro aquí teño a sensación de encharcado. Vemos como baixaba aí Carlos. Como Ronaldo, sempre vou aquí. Oye, tío, sempre. Claro, home. Vosotros non. Eu cu levantado. Non teño tanto core, pa. Estamos de patrón aquí xa. Sí. Que santo, que santo. Te quieres Porque o agua. pico... Estábamos escoitando a animación na meta, que é bastante importante. Moi boas tardes á xente que se vai conectando. Moi boas tardes, Ángel Blanco Loureiro. Acá, Blanco Loureiro, moi boas. Vemos que arriba do Lourido xa se ve pasar, arriba dos depósitos xa se ve pasar xente para baixo, xente para arriba. Xa vai habendo máis movimento. A ver se Lourido tivera ben poñer ben a cámara. É unha pena que esteamos perdendo ese punto de referencia. Aí vemos como siguen subindo por abaixo do Lourido. Esa subida dos depósitos é bastante importante. Para min é un dos puntos máis bonitos que ten a subida, porque eso que se ve á esquerda da imaxe, que os ciclistas cando suben pasan á súa dereita, é un pequeno souto, que hai uns depósitos de auga aí, e é unha zona de sombra moi chula. Que pasa? Que a subida é prominente, entón custa. 46, línea de saída. Xa están a piques de rematar as bicis de estrada, e en nada empezarán a subir as bicis de montaña. Imos a ver arriba dos depósitos, xa que pasou tanta xente por abaixo dos depósitos, vamos velos pasar no seguinte punto, que sería o punto de arriba dos depósitos.
bastante estática a cousa porque dende abaixo, dende os depósitos ata arriba dos depósitos hai un cachiño de subida bastante duro. Entón parece que lles leva abondo de tempo chegar aí. Xa vemos que aí ao fondo se ve alguén xa. Vamos conectar o audio. A ver que comentan aí. Vemos por un revés. Que adianta, sabes? É 54 e 55, non? Hombre, pues ahí ya no te queda nada, hostia. Venga. Xa non lle queda nada aí ao que subía por arriba dos depósitos. Seguimos vendo, imoslle dar unha volta de novo a clasificación provisional. Imoslle dar unha volta á clasificación provisional na que podemos comprobar que o primeiro clasificado provisional con 13.31 muda é Juan Luis López de Guerreño Lareu Valo con 13.31. O segundo clasificado provisional temos que baixar ata David Fernández Casal con 13.41, a tan só 11 segundos del. E o terceiro clasificado provisional témolo... Onde o temos? Aquí. Xorxe Lourenzo Varela a 41 segundos con 14 minutos 11 segundos é o terceiro clasificado provisional. Vale, xa se está vendo Lourido, por fin. Todas. No, desactiva, chuao. Por fin se está vendo Lourido. Ahora está. Xa se está vendo Lourido. Ahora sí. Este é a túa. Ahora sí, xa se ve Lourido, por fin. Non tiñamos vídeo en Lourido. Que pasaba con Lourido? Que pasaba con Lourido que non tiñamos señal aí? Non me contestan, non me escoitan. Lourido. ¿Verdad? Tiene bar, empanada. Ya lo vi. ¿Verdad? Y se peta, ¿no? Vale. Agregada meta tamén. Listo, ¿no? Listo, es que no sé qué pasó. No te oía y vine. Nada, listo. Un Perfecto. error ponía. Vale, perfecto. Sí, está listo. Debe quitarse o algo. No, ahora ves, ahora ves. ¡Vamos! Vale, vamos pinchar un pouquiño Lourido, xa que teníamos moito tempo sen velo. Vamos pinchar Lourido aí, a ver se vamos vendo xente subindo por Lourido. Pode ser máis animado na subida, Lourido, porque teño unha marquesina bar ali. Bueno, moitas grazas por todo, Pilar.
Sí. Vamos Vale, vemos que van pasando por aí por Lourido. Observamos que hai auga no chan, o sea que debe de haber festa rachada en Lourido tamén. Que tal a subida? Subiche xa? Ainda non? Espera. Espera que vou pinchar aquí. Hai caña aquí, hai caña. Estamos vendo aí o fotógrafo César Galdo do Concello que está emitindo un onboard. O seguinte van ser motos. O seguinte van ser motos subindo en carreira. Vimos que era ese pedazo que vos decía ao comezo da emisión, que era un pouquiño peada para baixo, un pouquiño costa abaixo, pero aí comeza xa a subida. E observamos que é unha subida bastante rápida. No, pero se acerca no coche. Vale, vemos que a xente vai super atrancada na zona xa chegando ao Lourido. Esta zona é chegando ao Lourido xa. É chegando ao Lourido, César. Aí vemos o cartel, os cartéis chulísimos que fixo Carlos García para a proba. Hai un cartel aí en Lourido, ese a Marquestina Bar de Lourido, aí a tedes. Están refrescando tamén a xente cunha mangueira. Entón, imos cambiar de... Imos vir aquí a ver a clasificación provisional xeral que podemos... hai cambios. O primeiro clasificado provisional é Adrián Vázquez Vidal con 12.51. O segundo é Juan Luis López de Guereño Lareu Valo con 13.31 a 39 segundos do primeiro. E o terceiro clasificado provisional é David Fernández Casal con 13.41 a 50 segundos do primeiro. Vemos que xa chegaron 33 participantes. Ganó este, papi. Para arriba es difícil, para arriba es difícil. Pero el año que viene se puede hacer cronoescalada y cronodescenso. Y cuando acabe la cronoescalada, te quitas arriba y ya era cronodescenso.
Si hacéis un descenso hay muertos. Tenemos ahí, no da la ambulancia basta. No da basta. Vamos a hacer un rally sprint. Tramo de Ferreira a triplo pasada. Aquí un centro acá. Un sport, Como de Torete, era como de Torete. Un sport. Era como de Torete. ¿Cuál era? Un sport. Y yo soy tanto con rojas abiertas. Como de rojo. Sí, a ver, Ferreira a triplo pasada. La primera ensalada que hicimos se marcha atrás. ¿Cómo es? Canta posto. ¡Apostamos! Vemos que xa comezaron a sair as bicicletas de montaña. Sí, tenía dos garrafas. Sí, pero después las dejé a un lado y me las llevo a la. Moito mellor. Pero chorro. Que queden las gotitas. Para la foto, lluvia para la foto. Ahí. No, perdón. La batería. 53. Hay una batería, usted me dice pesado, la batería. A ver. Mira, venir a subir una cuesta con una bici. ¿Sabes qué tienes que hacer? Para que sepa que bien. Aí coa cámara, aí. 30 ou 40 kilómetros. ¿Cuántas veces? 80 por ahí. Ah, bueno. Pero se cambian de... Así no hace peso. ¡Vamos! Así no he hecho mono. Para mí ya cuando está llegando se acaba la volada. Cuidado, Era una hostia bajando por Torduña. Se le iba a todo lo que daba, No me maté de mi casa. Llegué a casa. ¡Oh, Nima! Bajar y bajar ya se mataron y este es el come. Está bien, desde casa de mi madre. Hay más. Rapaz, ahí. Hay un subindo.
Penso que estaba a pico de chegar os depósitos xa pasara. Carlos, vas de choco. A ver a cara do fulano primeiro. Estamos tendo problemas coa cámara de Meta. Imos volver velas todas, a ver que pasa aquí. Venga, vamos. A los ojos. ¡Vamos! Vale. Imos dar un repasico aos tempos provisionais da clasificación provisional, a clasificación xeral provisional. Vemos que mantense de primeiro Adrián Vázquez Vidal con un tempo de 12:51. O segundo provisional é Juan Luis López de Guereño Lareo Valo, con 13:31 a 39 segundos do primeiro, e o terceiro provisional é Iván José Prieto Bellón con un tempo total de 13:32 a 41 segundos do primeiro. Ya te pasa. Esta vacación. Iba para Barcelona, digo, bueno, vou para aí. Yo para Barcelona no, hombre. Vou para Nadei, a San Roque. Puse a partir de día, sin descanso. Non sei se descanso moito. Tú después si sigues subiendo puedes llevar un poquito. Debo hasta 7 contándome a mí. ¿Cómo? Hasta 7 contándome a mí, podo levar xente. Ah, vale. Digo, contándome a mí, ¿qué pasa? ¿Que 7 sales ti? No, hasta 7 personas contándome a mí. Dios, no entendió. A 7 será a 7 da tarde, vale, es una hora. Debe tener o teléfono, pero dolió, ¿eh? A tomar por culo la retransmisión. Acceso a cámara permitido, sí. Porque tienes buena funda, pero... Ahora estamos en directo por Teledeporte. Teledeporte, dice. Están en directo por Teledeporte. Claro que sí. En TV. Eurosport. Aquí. Sí, porque eu teño aí. Este debo no directo, mando a luz. Venga, chicos. Vamos, venga. Pero si está ordenado por qué? No, está por chegada. Ah, por... Vale, o 25 logo. Ah, bueno, espera, son 25, pero igual cheguei... Juan Luis. Mira, 22. Juan Luis. 22, estuvo de 9. Non nos está entendendo. Bueno na xeral e eres sétimo na... Sí, sétimo na absoluta masculina. Canto dices que fixen? 14-3. No digo eu, No, xa, dice un sensor. Vale, gracias. Non sei que pasou en Meta, que perderon a sinal. Estas
Sí, sí. Venga, vamos, Clara, muy bien, vamos. Bueno, pues continuamos na cronoescalada sanroqueira de Naraío. Levamos xa 1 hora e 17 minutos dende que conectamos, 1 hora realmente saindo xente, son as 19:03, as 18:00 arrancou o primeiro e cada minuto saiu un participante. Entón, iso, dicirvos que a orde dos lugares onde temos cámaras emitindo para nós na saída que estades vendo agora, desexado que o cruce despois da reta da saída da zona do campo de afecto de lo ver aí ao fondo, no medio da imaxe contra a parte de arriba é de onde saen a esta xeral que se ve aquí e veñen por esta entrada ao bar de Naraío que vichedes antes. Despois de esa zona desexado que acabades de ver a esta señora paseando os canciños, estamos pasa por abaixo de Lourido, que é esta imaxe de aquí, pola que van subindo cara a Lourido. En Lourido xa se deberon de cansar de ter posto o trípode, entón están cámara en má, como vedes, pois a xente que xa subeu está baixando por Lourido. Unha vez que pasan por Lourido, pasan por este punto que chamanlle os depósitos de Lourido, que hai un souto aí á esquerda da imaxe, moi fermoso, pequeniño, que tapa uns depósitos de auga que hai aí que deben de abastecer auga á zona. Vemos por aí que van subindo, é bastante creado, observamos de fondo o coche do noso reporteiro municipal, César Galdo, que está subindo seguramente a meta. E despois desta zona dos depósitos pasan por arriba dos depósitos, esta zona de aquí, e chegan a meta, que é o que non estamos vendo porque meta deben de ter un problema con o móvil e estalles fallando, seguro. Pero bueno, para que vos situedes, máis ou menos. As pendientes mínimas, as pendientes máximas da proba son, creo que hai algunha rampa dun 24%, algunhas do 20%, despois hai algunhas do 15% e a pendiente media, porque hai unhas zonas de baixada e máis de llano chegando á meta, pois a pendiente... Pero xa vos digo que é porque hai esas zonas onde se baixa. Entón, claro, eso resta a pendiente. Vemos aí que veñen atacando duro xa, arriba dos depósitos, aí quedará máis ou menos pouco máis de medio kilómetro para chegar á meta. Temos agora a emisión dende a Cámara do Concello, que vai pasar por onde están os depósitos. Estos son os depósitos de arriba de Lourido, o que se ve ao fondo de Lourido. E agora ides ver este fabuloso souto. Hai bastante xente animando. Esta zona que é unha zona de sombra bastante bonita, verdade? Bueno, as que estades dentro da casa, comentade dentro do chat que vos parece a proba, que vos parece a misión, que melloraríades, que cambiaríades. E tomamos nota para edicións futuras para poder mellorar esta emisión. Vale, que recuperamos meta, vamos lanzar meta tamén ao directo.
A ver, Meta, que está dicindo e vindo. Como van as cousas aí? Está no Juan Sebastián. Como vai a cousa por Meta? É o carpinteiro. Bien, bien, se va a ver la imagen. Viejo, ¿qué? Trapallo vas a ese, joder. Está haciendo o dorsal número 76. Temos o ambientazo que hai en Lourido. Lourido, a verdade é que hai un ambientazo da hostia. Por abaixo de Lourido ven tamén subindo, coido que non sei se non será Cristina. Depósitos, subindo nos depósitos. Ai, subindo a pé non conta. Imos dar outro pequeno repaso á clasificación xeral provisional. En terceiro lugar, provisional, José Prieto Bellón con 13.32, segundos do primeiro clasificado. O segundo clasificado tengo que entrenar un año para Juan Luis López de Guereño Lareu Valo con 13.31. ¿Cuántos kilómetros? 3,5. 3,5. ¿Qué vais a ir a la Y primeiro clasificado Adrián Vázquez Vidal con 12 minutos 51 segundos. 12.51. 12.51 primero. O primeiro clasificado de BTT é David Serantes Varela, con primeiro clasificado provisional, con 16 minutos 22 segundos, 23 nacional. O segundo clasificado na BTT Eloi Rodríguez Fernández con 17.29 a 4 minutos 27 no segundo primeiro, e o terceiro provisional Luis Alberto Lodeiro Rodríguez con 17.28, 29 na xeral e a 4 minutos 37 do primeiro. por la Z o por tal? O primeiro clasificado absoluto, xeral. Viene el pelotón ahora. David. Es muy loco. Dame ahí un pelotón. Ahora pon manguera. Sí, David lo he hecho. Vas a tirar. Viene el pelotón ahora. Viene el pelotón. Espera. David. Y se la pones en la mano cuando pase. ¡Vamos! Temos a David, un dos máis dos de maior idade, regando aí en Lourido. Oído que se presta a abondo. Después va. Va a estar.
Ahí la Que espalda. ao final vos non temos respeto. Esperamos 2 minutos. Nada, volvemos a ter un problema en meta. Imos ir deixado, a ver. Van a todo lo que tenga alcohol, macho. O run run que estades escoitando de voces e de xente falando é Lourido, é a animación que hai en Lourido de xente aí nese punto intermedio, case intermedio da ascensión. Vale. Estaba entrando aí un ruidico. Bueno, continuamos. Penso que continúan saindo participantes, xa poucos quedarán por sair, por tomar a salida a esta crono San Roqueira de Naraío. A clasificación xeral de estrada xa temos, entón poderíamos dicir que a absoluta masculina o primeiro clasificado é Adrián Vázquez Vidal, cun tempo total de 12.51, unha media de 15,8 km/h. O segundo clasificado é Iván José Prieto Bellón, con un tempo total de 13.32 e 41 segundos do primeiro, e o terceiro clasificado en absoluta masculina é Alejandro Carreira Villaverde, da Asociación Cultural e Deportiva Policía Local de Coruña, con 13.37. Cuarto na xeral e terceiro na xeral Iván José Prieto Bellón. A 46 segundos do primeiro, vale? Unha media rondando todos os 15 km/h de media. E en Máster 50 masculino, o primeiro clasificado é Juan Luis López de Guereño Lareu Valo, Máster da Louriñá, con 13.31, segundo na xeral, que fixo unha media de 15,1 km/h. O segundo clasificado é o José Luís Fernández Cabeiro, do Club Ciclista Narón, que é sexto na xeral e fixo 13 minutos 43 segundos, a 12 segundos do primeiro clasificado. E o terceiro clasificado, un Máster 50 masculino, é José Javier Rodríguez Fernández, do Cares Deva, que fixo 14 minutos 38 segundos, 11avo na xeral, a 1 minuto 07 da cabeza do primeiro clasificado, que foi Adrián Vázquez Vidal. Entón, imos pinchar aquí os depósitos que está pasando xentiña xa coa BTT. Acaban de venir. Estaba Coadonga. Agardo vos estea prestando esta emisión. É unha maneira diferente de ver unha proba deportiva, a verdade, e vímola facendo, este é o segundo ano que facemos esta emisión, feita con medios moi de andar pola casa, vale, con móviles, con
con as webcams do ordenador e todas estas cousas, moi de andar pola casiña, pero resultona. Eu diría que resultona esta emisión. Entón, vamos a escoitar outro pouquiño o ambiente de Lourido. Vemos aí dende a cámara do Concello do Móvil, o sea, do Concello Móvil, vemos a cámara móvil que está chegando aos depósitos, vale? Se agora pincháramos os depósitos, estaríamos vendo pois a este participante e ao noso fotógrafo do Concello. Esta zona ben chula que é o souto dos depósitos arriba de Lourido. Hai bastante ambiente aí, de xente vendo a proba. Dime aquí, Capi, que xa saíron todos. Xa temos unha clasificación xeral Ya salieron todos. de Estrada, ¿no? De Estrada xa a temos e estamos pendientes de que chegue o último da BTT. Hai empanada? Para min? Pode ser, un cachillo. Un pedazo de fruta. Un pedazo de froita. É bastante cabrón, Capi. Pero sí, veña. Un pedazo de froita e un pedazo de empanada, veña. Temos o ambiente que hai arriba de Lourido, nos depósitos. Bastante chulo. Arriba dos depósitos vemos como vai baixando xente mangada para baixo e os que suben pues, deprímense moito máis. Os que suben deprímense o doble porque ven a xente xa baixando. Joder, que lujo. Teño media peruca. Moi ben, moitas gracias. El que está retransmitiendo. Pero falta un dron. Para seguir tal. Adeirexado. Vale, dime aquí que en Eirexado xa podedes quitar a cámara porque xa pasou o último. Entón, por aí non vai sair ninguén máis. Vale, Iria. Está escutando Iria, pero... Vale, vemos que arriba dos depósitos xa hai algunha víctima da subida. Vemos nos depósitos que continúa pasando xente subindo. Queda ya auga. Vamos. Vamos, Samu. Vamos, Samu. Teño agua. No. No, es que
Es que no la han roto. Oye, cada vez. Cuidado, Ahí va Cris. Como el vinagre. Ahí va Carlos. Elle, de novo. Vamos, Eduardo. Vámonos. Bien. También, ¿no? Ya te subió abajo. David Corral. El año pasado subió, ¿eh? El año pasado venga, que ya está. El año pasado creo que se quedó en Lourido. Edu. Eduardo Lourido. Ah, ese que la Es el marido de Cristina. de la que pasaba. Está no diciendo ahí. El marido de Cristina. Cuidado. Claro, é unha BTT bella. É que o de Cris é unha BTT bella, Pois así vai detrás de Cris. Temos que o ambiente en Lourido non decae, pero xa cortaron. Ti falas de min, oíche, pero, Oh, pobriño. Bueno, estamos vendo a clasificación xeral xa casi definitiva. De feito, a de Estrada xa é definitiva. E esta é definitiva tamén? No, aínda non. Ainda están subindo, joder. Mira. Ainda chegou Cristina ahora, que é a primeira da súa categoría, con 25-27. Na bolsilla do corredor, vos demos, van 2 balas. Poderos canjear polo que queramos. Vaya tempo, que fixo o primeiro. Cuidadito,
Cuidadito, Yo ao segundo, un minuto. 12.51, no, o segundo sacoulle 40 e pico, 30 e pico segundos. Mira, que subí a unha media de 16, Cuidado. Eu subo a unha media de 4.5, 4.5. El tipo este... A esa velocidade casi non vou ni no llano. No, é que ten tela, Pódelo dicir aí, o primeiro fixo unha media de 16 km. Sí, comentei no antes, joder, que o primeiro fixo case 16 km por hora de media. O primeiro de bicicleta de estrada, vale? Subeu a subida, fixoa en 12 minutos 51 segundos. Que se di a xiña. Non sei por que se escoita tan pouco iso. Escoitase por aí? Sí, non? Por aquí escoitase isto, No, escoitase isto. Sí, non? Entón, cando falan moito por isto, tamén escoitase. Escoitase máis, porque... Ei. Escoitase máis. Ahora. Claro, este escoitase máis. Pero este tamén se escoita. Pero moi pouquiño. Claro, este tería que darlle máis voz eu aquí, pero é que non teño máis voz. E a trono internet. Este escoitase máis, claro. Xa. ¿Qué es la clasificación? Sí. ¿Puedo hacerle una foto? ¿Puedo hacer una foto? Sí. Pero non ya podes sacar a todos, Ah, ya. Cal queres ver? Quen eres ti? Yo, Master 50. Saliche o 50. 47. Dorsal 47. Ahí, mira. Vale. 14.38. Sí, quedache terceiro en Master 50. O sea, eres terceiro definitivo xa. Master 50. A 1.46 do primeiro. Do primeiro xeral, Realmente eres este, non? Sí. Vale. A 1.07 do primeiro da tua categoría. Vamos a hacer una foto esta. Sí. ¿Cómo puedo saber mi resultado? Si me dis o dorsal, buscamos. 72. De montaña, ¿no? Sí. Mira, aquí estás. Quedache cuarto na absoluta da BTT. Cago en la puta. 17-13. O número 1 podelo buscar. O dorsal 1. O dorsal 1. Un de carretera, sí. Aquí está. 19.43. De puesto, De posto na tua categoría que é Master 50, masculino, de estrada, 13. O 13. Na xeral, o 48. A ver. Xan, 20.58. Sexto. Master 50 BTT.
tiña 20 minutos. Moito calor. Me cago en tal, 158. A mí xa me parece un hito, 158. Non quero pensar nisto. Oiche, non quero pensar nestes animales. Nestes animales, entendes? Chegan e poden estar borrachos arriba cando ti chegas, entendes? Bueno, pues mira. O po ano ainda hai de subir eu. Si Dios quiere. Este é o 42. No, o 38 en chegar á meta, o 30 na clasificación xeral. 17-26. Este número de aquí. O número que hai ao lado do tempo. Bueno, xentiña, pois agardo que esta emisión en directo da terceira cronoescalada sanroqueira de 2025 do Concello de San Sadurniño, celebrada aquí en honor ás festas de San Roque de Naraío, en parte pola Comisión de Festas, coa colaboración do Concello, coa colaboración da Deputación, coa colaboración de Alubeira Today, tamén, e do moito traballo por parte do Clube Ciclista Viela Chaveta. Agardamos que esta emisión fose do vos agrado moito máis que do ano pasado, cos problemas técnicos de son que tivemos. Agardamos que este ano non houbera eses problemas técnicos, escoitarades ben toda a emisión. E sin máis, pois imos facer un último repaso pola clasificación xeral. Coido que aínda haberá xente por chegar á meta, pero imos facer un lixeiro repaso, vale, do primeiro en chegar á meta ao último en chegar á meta, vale? Entón, idelo vendo en pantalla, non me vou deixar aquí a voz léndovos os nomes, pero... Que medo. Estásenos movendo co vento a televisión que temos aquí para que a xente poida ver os resultados e dame ata medo vela moverse así. ¿Salieron en total? ¿Cuántos salieron en total? Aquí xa hai un caso que salió o último. Pois non o sei. Cantos saíron en total? Deberon de sair sobre igual 70 e pico. É que aínda non chegaron todos. 86. 86 había apuntado. 86 había apuntados, pero saídas non sei, penso que 60 e pico, 70 e poucos. É que agora estou facendo un barrido, non é? De todos os resultados para que a xente se vaya vendo e tal. Porque isto queda no YouTube e todo por aí. Luego saldrá clasificación.
Non o sei. Non o sei porque perdín a meta hai un cacho. Sí, mira, volvo ter a meta aquí. Estamos aquí en meta, ¿eh? No sé si nos veis, pero Chegaron todos a meta xa ou aínda non? sí, acaba de llegar Jorge, sí. Xa chegou o último, non? Sí, sí. Vale, xa chegou o Acaba de último. llegar. Moi ben. Chegou outro de aquí. Moitas grazas polo voso traballo. Nada. Pena que se hubiera desconectado. Bueno, non pasa nada. Así temos marxe de mellora. Un ou dous. Pero tienen que quedar por llegar. Jorge, no vale ir a rueda. ¿Tienen que quedar? Faltan, hombre, faltan por llegar. Sí, hombre. El último que salió ya me. ¿Qué pasó? Acaba de ¿Tú no llegar. más agilidad que tú? Claro, pero Lo que que o último decían que era- en meta non quere dicir que estean todos, eh? O mellor o último adiantoulle. Faltan por llegar seguro. Faltarán por llegar, pero si no. Pero se- Igual salen un sí, como no lo vas a poner. No, O sea, pero bueno, no sabemos si esta gente va a llegar o no. No por nada. Acábame de confirmar que xa chegaron todos. Xa chegou todo o mundo a meta. Faltanos por llegar. No, a min acábame de confirmar que chegou todo o mundo xa aquí na saída. No, aquí en meta dice que faltan, pero el último que salió ya llegó. No, vale, aí en meta, pero a min aquí acábame de dicir que xa chegaron Claro. todos. Claro, Igual pues houve no sé. que baixou, seguir subindo. Claro, no sé. Bueno, o Lo caso. que me dice Fran, el señor este tiene que pagar por eso. mira, aquí llega otro. Pues non sei. El 85. Faltan 3 de BTT, dime. Faltan 3 de BTT por chegar. Vale, estaba vendo a de carretera, claro, na de estrada chegaran todos. Faltan 3 de BTT por chegar. O sea, si chegou ahora Sí, mismo... acaba de llegar el 85. Vale. Estaba mirando carretera. ¿Con la camisa nueva o no? Bueno, pues, Tiene otro. ten outro, vamos El 84. 84 xa chegou. Sí. Quedan outros. Dicirle a Lourido que xa poden desconectar. Lourido, xa podes desconectar o móvil. Me entretienen aquí, miro aquí, ya me metí en la cuneta. Mira cómo viene. Ah, viene Rafa. Nos vemos. Ah, viene Rafito, ¿No te metes tú allá? No. Le puse ahí. Y ¡pum! Tengo la cuneta directa. Una doble. ¿Por dónde? Ella es la culpable. Derecha. Derecha, ahí viene otro. Bueno, no, es el niño otra vez. Venga, nos vemos. Chao. Oye, muy bien el spray, ¿eh? Yo me quedo contento. ¿Verdad? Sí. Esto es para que no tengas que cargar. No, así no cargamos con tuyo. Que aquí no hay rosquillas. Más que nada, os he hecho una mano de también que no me Aquí hay rosquillas, la sabraba. ¿El qué? ¿El qué? Abajo hay una rosquilla. Me da igual, no quiero. No nos la subieron. Yo lo que quiero es Mira, si eso vos escoitade salí, ¿eh? Ya sé, el tiempo que hice, más o menos. Qué mala cara tienes, Jorge. Mucho te llegó, ¿eh? Me llegó mucho. Madre mía. Pero llegué Una a un- mujer te reventó, ¿sabes? Ah, tío, Si tuviera yo luego- problemas, me revientan en todas las carreras que voy. Si tuviera un problema con eso, estaría jodido.
A lo mejor te revientan todo. Penso que ainda queda un por subir. Penso, non estou seguro. Sí, hai entrega de premios. É agora ou hai que esperar? Penso que é agora, dentro dun cachiño, en canto chegue o último. Días sin comer, Estás facendo... Llevo 2 días sin comer, nada más que ayuno tomando plátanos. intermitente. Tomando plátanos y manzanas, como las modelos. Ayuno intermitente. Claro, dije yo, se vende que arriba había va a haber empanada y dije yo, ahora No se puede traer así el corazón. Ana, vou botar Un día empanado de este encima se va a do... empanar el corazón. Os cachos, me refiero. Que podes a base. 160 desde la salida. 130. ¿Sabes cuánto iba llegando arriba? ¿Qué te haga? 110. ¿Te confío? Sí. Sempre comendo, sempre comendo. Aquí para abajo ya. Pues ahora ya lleva un cacho, Aquí para abajo son los sorteos. Aquí media hora ya. Bueno. Bien. Corriendo después para hacer otra puta. Pero no corres, joder, que venga. Hay que ir para abajo ya. ¿Dónde era el trofeo? El trofeo más lento, pero el más simpático. No, sería la gente conmigo de caralho. Va a quedar el trofeo más Imos lle dar unha volta para baixo a clasificación. Xa chegaron todos. Falta el último que por tiempo ya no va a entrar en esta premiación. Vale. Ahí, duro ahí. Duro ahí, me cago en tal. Mira, non sei se eras tú que falabas, ibas vindo por aí, eu ia alguén co Walter, sí, debe de ir por aí Cristina, Cristina Sobeu.
Era eu. Era eu que me escoitabas polo móvil de César. Iba César grabando. Sí, sería por algún dos móviles. Os primeiros, segundo, terceiro, todo eso. Sí, pero non os poido cantar, Por qué? Porque eu vou recoller e... O sea, a entrega de premios non me podo quedar. Pois teño lío. Oye, tráeme un cacho de bola, por favor. Boa pinta. Sí, pero... Pues 19:30, máster 50, cuarto, 19:30, máster 50, tercero, 19:37. ¿Ves qué es Estrada? No, BTT. ¿Cómo es eso? BTT. Isto é a hora de chegada, en meta. Has 19:30. Ah, vale. Isto, o da dereita de todo, é a hora de chegada. Hora de meta. O tempo é o tempo oficial. Vaya, chico. Fumme na cuneta no último tal e quedei de cuarto por 3 segundos. Por mirar o GPS. Gote, non lles chegou 82 arriba. Como que non chego? Entón se foi por casa. Non me digas que será máis maior, Por que será o azul? Pero por que será o azul en negrita? Por que será a negrita azul? Non sei. Non me lo explico. Por aí lle ven.
No, xa, eu penso que quedaba un solo por chegar. Si non chegou xa, Dis que sí, que quedaba un por chegar, pero que xa non entraba en tempo. Xa debeu de chegar. Oye, molou moito o momento coche de carrera. O ano hai que coller 4 ciclomotores e subir. Sí, pero é que eu teño as imaxes e as vexo cando as vexo. Sabes, eu teño todo, de feito teño que mirar outra ferramenta que me permita ter todas á vista. Sí. No, pero tiña cortado, teño todo. Sí. Pois eu, o sea, E mira que yo dixen onte, Iso para que vexas que fai falta un punto violeta. Tamén. Ben. Eu penso que sí. Ainda teñen que baixar todos os que estaban arriba. No, dá tempo a que se duchen ainda, non? Non hai duchas? Pois decillo yo a aquel que vai para ali. Estou chegando. Estou indo un a un para que se vexa todo o mundo. Se non te viche é que non estabas. Vale, tes os papeles para decir os primeiros de BTT? No, pero estuvo guai, O chimpín aí. No, a BTT. Esta, non? Vale, faltaban por dar as clasificacións xerais da BTT e imos proceder a dar a absoluta masculina de BTT. O primeiro clasificado é Jorge Abeal Orjeira, Club Deportivo 3AG, con un tempo de 14:30. O segundo clasificado é Miguel Anxo Nogueira Pérez, de Noitebra FC, con un tempo de 16:12, a 1:42 do primeiro. E o terceiro clasificado absoluto masculino é David Serantes Varela, de BTT Esmelle, con 16:22, a 1:52 do primeiro clasificado. Máster 50 masculino, o primeiro foi Álvaro López Fariñas, Correcamiños Lugo, con un tempo de 17:51. O segundo clasificado foi Fernando López Saavedra, do Club Ciclista Terras do Eume, con un tempo de 18:34, a 43 segundos do primeiro, de Máster 50 masculino. E o terceiro clasificado en Máster 50 masculino foi Jorge Soto Vázquez, do BTT Esmelle, con 19 minutos 31 segundos a 1 minuto 40 do primeiro. Máster 50 feminino, a primeira clasificada foi María Paz Gago, con un tempo de 20:22. A segunda clasificada foi Cristina Calvo Gunturiz,
con un tempo de 25-27 a 5 minutos 05 da primeira clasificada e terceira clasificada Clara María Gabeiras Piñeiro con un tempo de 25-51 a 5-29 da primeira clasificada. E con isto podemos ir dando por finalizada esta emisión en directo, esta emisión ao vivo que xa vimos facendo dende o ano pasado. O ano pasado fixémola por primeira vez, con moitos erros técnicos, pero con moita voluntad. Este ano mellorámoslo un pouquiño, aínda que sigueu habendo erros técnicos, entón sigue habendo marxe de mellora para o ano que ven mirar de facela mellor. Seguimos repasando ata a primeira saída que houbo e unha vez que rematemos dareivos a despedida deste fabuloso día de ciclismo na parroquia de Naraío, en San Sadurniño, na terceira cronoescalada San Roqueira de Naraío. Que diredes vos? Fran, podías poñer música, pero é que se poño música infrinxo dereitos de autor, entón tampouco é plan que nos corten o vídeo. O que queremos é que quede o vídeo aí coas clasificacións, coas vosas pasadas, con imaxes chulas que quedaron aí e que poidades disfrutar dela. Yo fui sin cala. Me rompió la cala en la salida, entonces. La daba enganchada. Se me escapó, sí. Se me escapó, pero una chica. Venga, ánimo, no. No, o tempo non é o da dereita de todo, o tempo é o tempo oficial. O tempo é o tempo oficial. Tempo oficial no medio. 18-18 é a salida. No, o mellor tempo foron 12 minutos e pico. De carretera, de montaña, estas non son de montaña, estas son todas estrada. De BTT empezan aquí. E o mellor tempo de BTT é este. Espera. Joder, teño aquí. O mellor tempo de BTT son 14:30. Este é o mellor. Valo ver agora marcado aí. Bueno, dito isto, vamos a despedir xa a emisión ao vivo, porque xa non hai nada que emitir, xa todos os ciclistas chegaron a meta e os que non chegaron xa están aquí abaixo tamén. Entón, darvos as gracias por ter chegado ata aquí no directo, neste directo
neste directo extraño da Lobeira Today, tamén emitido pola canle de Facebook de Biela e Chaveta, do Clube Ciclista de San Sadurniño, e con isto dou as grazas por ter pasado a saudar, por ter deixado comentarios, por vernos, por estarnos a ver, e vémonos noutra, vémonos a partir de setembro na canle e vémonos para o ano que ven nesta San Roqueira. Unha aperta grande e moitas grazas por pasar. Thank you.